A nova Corporación de Meaño foi tomando posesión das súas actas sen saber quen ocuparía ao final da sesión a alcaldía da vila. Meaño Independente estaba aberto a ceder a alcaldía ao PSOE para arrebatar o concello ao PP, pero finalmente os socialistas non presentaron candidatura e os dous concelleiros votaron en contra das opcións de populares e independentes. Decisión que entregou o posto de rexedor o candidato do Partido Popular, Carlos Viéitez, a lista máis votada. Hasta este momento non sabíamos que ia suceder. Unha vez que o PSOE non se postulou, entonces aí demos contas que tíamos posibilidades. Con antelación era moi complicado. A ver, nós temos minoría, e hubo que gobernar para todos os veciños, independentemente da súa ideoloxía. Pero é evidente, é obvio, que temos que chegar a pactos puntuales co Grupo Socialista para poder gobernar. Bueno, chegaremos con todos, pero sobre todo co Grupo Socialista para poder gobernar. A decisión tomou por sorpresa tamén ao resto dos asistentes ao pleno. Así as cousas, os socialistas defenderon que se mantiveron fieis á súa postura inicial. Creo que nos manifestamos, fomos firmes con a nosa palabra desde o primeiro momento. Creo que sempre dixemos que non íamos apoiar ninguna das dúas cousas, das dúas candidaturas, porque tanto un como outro son iguales. O candidato independente non ocultou o seu enfado. Ás portas do Concello, José Manuel Las Pérez aseguraba que o que acababan de ver no pleno era o resultado dun acordo PP-PSOE. Non agardábamos que o PSOE ni siquiera se presentase, porque sabía que tiña o noso apoio. Non agardásemos que un alcalde dixera que goberna en minoría absoluta compartindo un programa co PSOE. E, polo tanto, está claro que hai un pacto PP-PSOE. Nunca existeu ese pacto, se non votaríamos en contra. Seamos realistas, nunca existeu ese pacto. Non sei onde sacou eso, tampouco sabemos onde sacou que hubo acercamento entre nós e eles. A expectación xerada ao redor do pleno de investidura encheu o salón e os corredores do Concello. Tamén moitos veciños agardaron as portas da Casa Consistorial para coñecer o nome do seu novo alcalde, que substitúe a popular Lourdes Sucha.